Unha catástrofe, así cualifica o patrón maior de Noia o episodio de mortaldade vivido a principios desta semana que calcula provocou a morte de máis do 50% da cría de berberecho e ameixa. A baixada da salinidade provocada polo exceso de chuvias e polo baleirado do encoro de Tambre está detrás deste novo desastre que pon en perigo a futura campaña. Moita mortandade porque nós nunca acordamos tanta cría para a terra, había un metro de alto de cría amontonada, e despois ao largo, se cada 100 metros, así amontonado 1 metro, e de largo 100 metros de cría toda ali arrolada, é moi mal, é unha impotencia terrible, porque as familias están desesperadas, vimos dunha mortandade do 80%, e ora a catástrofe esta tamén, da baixa salinidade, de moitas borrascas, a verdade sea dita, varias semanas, e despois tamén a apertura da presa do Tambre, en Beixamar, ainda o domingo fun ali, estaba a metro e medio cada comporta, un tsunami, como di outro, 2 cataratas, e ainda baixou máis a salinidade, houve arrastres tamén, un día quitamos unhas 45-50 toneladas o primeiro día, e o segundo 25 toneladas, agora o que hai xa está morto. Dende a confraría volven exixir á Xunta que estableza un protocolo para o baleirado dos encoros que evite os desaugues durante a baixamar. Pensamos que ten 14 horas para soltar agua e non a baixamar. Nós estábamos antes que eles, temos que convivir todos, pero un protocolo, soltando pouco a pouco, fai menos daño ás familias todas mariscadoras, porque este ano xa tuvemos 14 millóns de pérdidas, pero ano xa hai millóns de pérdidas, non? Pois Liliana, a bióloga, vai mostrear cando dentro de 15 días ou así, a ver o daño que hai, pero o daño só hai, un 50% e máis só hai. Mentres tanto, o peche da actual campaña obrigou a confraría a acollerse a un ERTE que afectará a uns 90 traballadores. Sobre 90 personas, vigilancia, xente de ordenador, de limpieza, todos esos, este ano, se se aproba o ERTE, nos mandamos toda a gestoría que nos leva todo eso, e a Xunta determinará, penso que sí, non? Penso que sí, porque xa se ve a catástrofe que hai, non van quedar desamparados os traballadores tamén que teñen que comer. Por outra banda, os servizos técnicos da confraría traballan tamén na solicitude das axudas para os mariscadores que estiman tan só chegarán ao 60% dos afectados.